Bueno, pois vamos a continuar xa deixando atrás Gemini como zona única de traballo, vale? Que é unha ferramenta moi poderosa que podemos utilizar de maneiras diferentes, que podemos utilizar para cousas diferentes, pero que ten as súas limitacións, vale? Básicamente, quero que sedes conscientes de que todo o que fixemos ata agora foi darle un texto e solicitar un texto. Sí que é certo que a veces os textos veñen ben formateados e teñen aspecto de documento, que outras veces son incluso textos en idiomas de programación e, polo tanto, fan cousas, vale? Pero eu só podo recibir un texto como resposta. Como máximo, podemos recibir un arquivo informático. Este xa é un avance. Fixemos unha prova no vídeo anterior, vale? Pero hacia onde están indo as cousas é o que se chama a IA axéntica, de acordo? A IA axéntica era algo que xa está na presentación que vos colguei prevista para o ano 2026. En aquel momento, cando fixe a presentación finales do 2025, eso era algo, digamos, a futuro. Prevíase que a IA axéntica iba a ser importante en 2026 e efectivamente así está sendo, vale? IA axéntica significa unha IA que non só responde, sino que fai tarefas, é dicir, todo o que se poida facer dentro dun ordenador, abrir archivos, abrir carpetas, organizalos, cambiarlle o nome, traballar dentro dun archivo, fabricar unha imaxe, fabricar un gráfico e incluílo dentro dun Word, todo ese traballo que nós agora facemos como humanos, como pasos, en nada van a facer directamente as IAs. Entón, o que eu buscaría sería unha IA a que eu lle pida que me faga unha tarefa e que ela sepa o que ten que facer ou que planifique, vale? Entón, eso é o que vamos a facer aquí neste caso. O problema da IA xéntica, primeiro, que ainda está moi en pañales e, polo tanto, a maioría das aplicacións de IA xéntica están pensadas para xente cun coñecemento técnico un pouco alto, hai que instalar cousas, hai que complicarse un pouco a vida, vale? Non é o noso perfil, pero hai unha aplicación dunha IA chinesa que se chama Z.ai para nós, que polo de agora deixanos probar unha IA xéntica para que vexamos como funciona, vale? Ben, como vedes, nada, é un chat como outro calqueira en principio, vale? Pois ten aquí para subir os seus arquivos se quere subir algo para traballar con el. Isto é para que busque en internet ou busque de forma avanzada dándolle, digamos, unha segunda volta, vale? Isto é para deep think, é dicir, pensamento profundo, para que razone con profundidade, pero a diferencia está aquí en que ten unha zona de chat e unha zona de agente. Vale, como vedes, aquí, cando poño en chat, teño unhas conversaciones previas, e cando poño en agente teño outras conversaciones previas. De alguma maneira é como se foran dous modelos diferentes, vale? E aquí é curioso porque aquí xa me di que podo conectar isto con Discord, con WeChat, con Lark, que non sei se vos sonan, pero Telegram seguro si vos sona. Estos son aplicacións como WhatsApp. Así que isto está pensado para que eu poida conectar desde o meu ordenador, desde o meu teléfono, mediante Telegram ou mediante WhatsApp, e poida falar con esta IA mediante polo meu teléfono, de acordo? Non vamos a chegar aí nós vamos a utilizalo prácticamente como unha IA de escritorio, pero vendo que outras cousas pode facer. Aquí se me pon algunhas preseleccións, pode facer presentacións con IA. Full stack son aplicacións informáticas completas, non un HTML de unha única páxina como fixemos antes, senón aplicacións completas, de acordo? Pode facer writing, é dicir, pues, escribir textos, pode facer análisis de datos, cousas que fai moi ben, de acordo? Entón, nos imos pedir simplemente que nos faga un documento sobre o tema que estamos preparando, pero que o faga, digamos, máis en profundidade, de acordo? Entón, esa vai ser un pouco a tarefa que lle vou mandar de primeiras. Así que voulle subir unha serie de documentos, bueno, pero para empezar, pois aquí en modo axente, vale? Dos documentos que temos por aquí, que fomos creando, temos aquí o tema, tiñamos tamén no notebook LM o índice do tema, casi vamos a empezar por aí. Vamos ao noso notebook LM,
no cuaderno este que traballamos antes, temos aquí o índice do tema de xenética de sexto de primaria, vale? Así que este documento, a ver se podo descargar, aquí, este. Aquí podemos exportar a documentos, vale? Perfecto, entón, este sí que vamos a descargar, pois como un PDF. E logo vamos a descargar de aquí a legislación básica, que neste caso sería o currículo de primaria, e a normativa de avaliación. Para darlle como contexto. Así que agora estes documentos voy a sumar aí. Vale, entón, un pouco de sempre. Neste caso sí que temos que ter en conta que ao ser unha illa chinesa, o inglés domina o castelán moi ben, bueno, moi ben con detalles. Eu, por exemplo, notei que na maioría dos documentos non utiliza tildes. Non sei se dicindolle especificamente que teña cuidado coa ortografía en castelán, podría ser. Vou pedir en galego, a ver que tal, vale? O que máis nos interesa é o proceso, máis que o resultado concreto en galego, porque dentro de pouco supoño que as grandes marcas de IA implementarán este tipo de modelos, pero por ahora temos que xogar con este. Entón, quero que te comportes como un profesor de primaria da Comunidade Autónoma de Galicia. Aquí non teño esa opción de darlle unha personalidade previa, así que vou ter que escribirle isto por agora de golpe, vale? Utilizando os teus coñecementos e a normativa subida, quero que prepares en Microsoft Word un documento moi vistoso para desenrolar o tema incluído no índice do tema de xenética. Este documento que teño aquí, que se chama xenética, sexto, primaria, .pdf, vale? Aquí, neste tipo de cosas, suelo tratar de ser moi explícito con todos os LLMs, da igual este que sexa outro, para que non se líe en a que documento me estou referindo. A mellor maneira que non se líe é darlle exactamente o nome completo, incluindo o tipo de documento que teño subido, vale? Entón, desta maneira, teño bastante máis garantía de que vaya a desenrolar xusto ese, vale? Ben, prepara un documento en galego, revisa as normas ortográficas en base ás normas da Real Academia da Lingua Galega. Así ten unha tarefa adicional que é facer unha revisión e intercala gráficos e imaxes ilustrativas do tema para facer a súa lectura máis amena a rapaces
de 11 anos, que son máis ou menos os de sexto de primaria. Ben, o que lle estou pedindo entón é un documento que visualmente se xa rico, vale? Entón, vou pedir tamén, utiliza fontes chamativas, a títulos resaltados e esquemas moi visuales, e en xeral evita os textos densos e párrafos extensos. Bueno, pois non sei que máis, aquí podería poñerme o máis fino, de acordo? Bueno, podo poñerle tamén, finalmente, no mesmo documento, inclúe unha parte de autoevaluación, unha batería de 20 preguntas con 4 respostas posibles para que os rapaces se autoavalíen. Indicando as respostas nunha lista AP de páxina en tipografía pequena e color de letra blanco, de modo que solamente se vexa o seleccionado. Vale, bueno, isto é un pouco unha trampa, porque estamos metendo o exame e as respostas no documento que tenían os rapaces, pero bueno, penso que todos entendedes o que quero. O que quero basicamente é que isto é unha instrucción moito máis complexa, require moita organización, ten que saber o que ten que facer, como facelo, que facer primeiro, que facer despois, vale? Hai normas que son puramente estéticas, como pois isto, facer a súa lectura máis amena a rapaces de 11 anos, pois non sei o que vai facer, vale? Fontes chamativas, títulos resaltados, esquemas moi visuales. Entón, neste momento voulle dar, e o que vexo é que, bueno, primeiro pídeme que libere aquí un dos ordenadores, e isto tamén é importante, e é que para facer esta tarefa, este LLM necesita un ordenador libre, vale? Para poder usalo el. Ese ordenador, por sorte, está na nube, deixanolo esta empresa amablemente, z.ai, pero só me deixa ter 3 á vez. Entón, como eu xa teño un montón de conversacións e cada unha destas conversacións requeriu de un ordenador, o que me dixo agora é que libere un daqueles para utilizarlo para este. Entón, nese ordenador agora, vámoslo ver, vai empezar a planificar a tarefa. Cando son tarefas moi complexas ou se eu pido confirmación, podería darme un primeiro plan inicial e eu podería opinar se ese plan é o adecuado ou quero cambiar algo. Neste caso, como non lle dixen especificamente, é posible que xa directamente empece a facelo. Xa vedes que ten aquí un proceso de pensamento no que, en inglés, que como pensa el internamente foi facendo eso, e agora xa ten aquí un plan. Vai ler os PDFs, vai a invocar a habilidade docx para poder facer o documento de Word, vai a invocar a habilidade de facer imaxes, agora empeza a dereita a traballar. Este sería o código no que está traballando, vale? E teño aquí unha porcentaxe de ampliación, así que vou pausar agora o vídeo e volvo a arrancar cando remate, de acordo? E volvemos a verlo. Bueno, pois parece que xa rematou. Se non mirei mal, creo que eran as 12:42 e son as 12:56. É dicir, botou un cuartiño de hora máis ou menos, vale? Facendo cousas. Eu primeiro vou vos ensinar un pouco o que estivo facendo.
e logo xa miraremos se o resultado nos aporta algo ou non, de acordo? Ben, entón, mirade que esta foi a miña petición, ese foi o seu pensamento e proceso. Aquí empeza a plantear tarefas, que, por certo, a lista de tarefas xa aparece en galego, vale? Entón, empeza lendo os documentos. Ahora vamos a subir os documentos e invocar o skill do que quise decir, empeza a mover os arquivos entre as carpetas do seu ordenador, vale? Estreuxo o currículo, entón, agora fai isto, bueno, vai tachando, de acordo? Entón, como vemos, é un concepto diferente o de Gemini ou de ChatGPT, no sentido de que divide a tarefa en subtarefas e acaba de planificalas, organizalas e executalas de maneira independente. Por exemplo, decidiu xerar imaxes ilustrativas para o tema de xenética, entón, desarrollou 3, 6, esta volveu a intentar, parece que non lle gustou, desenrolou, fixo 6 fotos, vale? E logo fixo aquí uns gráficos, xa son gráficos, entón prepara para xerar o documento en galego, bla, bla, vale? Entón fai as súas cousiñas, todo ese tempo aquí estivo correndo a porcentaxe de ampliación, vale? Entón, finalmente xa me di, bueno, listo, documento de xenética tal, docx, que era o que eu quería, un documento xa en Word para imprimir, ou que sexa, vale? Unha portada, unha sesión 1, unha sesión 2, unha sesión 3, que era un pouco que estaba no documento que tiñamos de guión, unha autoevaluación e logo as respostas, vale? Tamén me informa un pouco do que fixo. Utilizou unha paleta cálida, vale? Caixas coloridas, 9 imaxes incrustadas, tipografía grande, todo en galego segundo as normas, vamos a ver isto, pero bueno, isto que me diga algún profe de galego, respostas invisibles en texto blanco, é dicir, basicamente recórdame que todo o que lle pedín estaría feito, vale? E aquí teño todos os arquivos que fixo, podo baixalos un a un, de acordo? E tería o documento docx e as fotos, vale? Así que vou baixar o documento docx e vou no abrir. E vamos a ver que aspecto ten. E aquí temos un documento en Word, perfectamente editable, vale? No que, bueno, vou a ver aquí a revisión, revisar idioma, aquí, establecer idioma de corrección, galego, vale? Ahora sí. Pois temos unha portaña moi xeitosa, sesión 1, alfabeto, libro de instruccións, sabías que, utiliza estes formatos dos libros das editoriais, vale? Temos aquí unha imaxe bastante razonable, unha curiosidade, temos aquí un gráfico. Bueno, pois como vemos, isto é un paso máis alá dos programas que estábamos utilizando, de acordo? Ben, bueno, unha imaxe idílica, perfecto, e aquí tamén un ADN moi feliz, que eso sempre é bo. Perfecto, entón temos unha actividade tamén aquí preposta, bueno, isto mirade o vos con máis calma. Sesión 3, todavía temos aquí un grafiquiño, vale, perfecto, moi ben. Como vedes, todos os dibuixos teñen algún tipo de relación visual entre eles. Isto suele pasar na maioría dos LLMs, vale? Unha vez que fan os dibuixos dunha maneira, fanos todos parecidos entre sí. Eso está ben para un documento, pero se faz moito, chega un momento que é repetitivo. E logo temos aquí, vinda preguntas tipo test, vale? E logo temos a resposta, que debe estar, está aquí, vale? Vamos a ver se está, ou como se ve, non o vexo. Vou probar se lle cambio aquí isto. Aí estaba, efectivamente, vedela. Pois están aí as respostas escondidas para que non se atopen. Bueno, pois perfectamente, xa o teño e listo. Vale, aquí á dereita, como pasaba antes co Canvas, abre unha serie de
de pantallas e fixo un montón de cousas que eu non entendería. O que fixo realmente foi unha aplicación informática profunda que fixo todo o traballo, vale? Entón, aquí teríamos a aplicación que utilizou, a este o resultado do doc, e estas son as imaxes unha a unha que foi guardando. Digamos que nesta ventana eu estou vendo un ordenador virtual, unha máquina virtual, como se chama, vale? Unha máquina virtual na que esta IA está guardando o resultado dos seus cálculos para poder utilizalos con posterioridade, de acordo? Entón, este tipo de IAs van a ser o futuro, o problema vai estar nos cartos. Isto é caro, isto requiere unha inversión moi forte, e cando empecen a salir, pois veremos cales son os precios reales, de acordo? Entón, con isto temos unha visión mínima do que é unha IA axéntica, vale? En este caso, dunha IA axéntica que podemos utilizar, chat.z.ai.